A crise económica que estamos a vivir nos últimos meses compra analizala dentro do contexto de reorganización mundial que se está dando. Coa caída da Unión Soviética, os Estados Unidos e a Unión Europea sitúanse como principais potencias económicas e focos de decisión política, posición que se mantén fixa durante varios anos e que non empeza a cambiar até comezos do século XXI, coa aparición dos coñecidos como BRICS. Estes países comparten unha serie de características comúns, como son un número moi elevado de habitantes, unha xigantesca cantidade de recursos naturais e unha grande extensión de territorio que lles proporciona dimensións estratéxicas continentais. Estes países, que representan o 42% da poboación e o 23% do PIB mundial, viñan manifestando a necesidade de crear novos núcleos de poder que fixeran fronte ás estruturas supranacionais clásicas que tan só representaban aos intereses do Occidente. Esta reordenación do poder global experimentou unha aceleración grazas a factores como o ascenso da China ao estatus de potencia mundial, a recuperación económica da Rusia de Putin ou a crecente importancia das economías brasileira e india. Nos últimos anos tamén atopamos movementos en cuestión xeoestratéxica de grande importancia, como a expansión chinesa nos países africanos, apostando pola creación de industria e infraestruturas nestes países, ofrecendo préstamos adaptados á súa realidade e outros servizos como mediación en zonas de conflito ou medidas en áreas tan importantes como a política internacional, a cultura ou o ensino. Esta crise sanitaria non fixo máis que confirmar a necesidade dese cambio na concepción do poder global, feito que se manifestou cando países como os Estados Unidos ou diversos estados da propia Unión Europea negaron de xeito egoísta axuda a outros estados membros, chegando incluso a secuestrarse material sanitario. Ao mesmo tempo, a República Popular Chinesa e países tan pequenos como Cuba mandaban brigadas e material sanitario de xeito desinteresado por medio mundo. Hoxe máis que nunca debemos ter claro que o internacionalismo é a tenrura dos povos.